Ola a todos, xa temos falado algunha vez do moito que cambiou o papel das mulleres tamén na música tradicional. As mulleres agora tocan a gaita, tocan o clarinete, a caixa, o bombo que faga falta. Pero tamén hai grupos como os que imos coñecer esta noite que seguen tocando a pandeireta, a pandeira e a caixa de Pementón. Só que estas novas pandereteiras, a diferencia das de antes, sacaron a música das cortes e dos cubertos e levaron aos escenarios, ás aulas e ata gravaron discos. As cantareiras de antes facíano, bueno, pois para aliviar un pouco o traballo do campo. As mulleres que cantan agora, digamos que non é que sachen moito, pero traballan nas empresas, na casa e algunha mesma fixo da música o seu xeito de vida. As mulleres de antes aprendían das aboas e das nais, en cambio as de agora teñen que dar clase para poder aprenderlle ás nenas. As mulleres de antes cantaban cousas que lles eran cercanas, a terra, o traballo no campo, os ciclos naturais, en cambio as de agora teñen que recoller esas pezas para que non se perdan. As mulleres de antes apenas tiñan tempo de cantarlle aos nenos e resulta que as mulleres de agora apenas temos tempo de ter nenos. Que sí, que a vida cambiou moito, pero hai unha cousa que non variou e é que lle sigue gustando xuntarse, tocar e cantar e estar con un grupo de amigas. A paixón e a enerxía que lle poñen ás protagonistas do Alala desta noite e de lo comprobar de contado. Elas son as pandereteiras de Ultrella. Xa vos dixemos que estas mulleres lle poñían moita paixón. Raquel, Fátima, Monse, María e Rosa, 5 mozas poderosas que son pura forza cando actúan. E con esa forza haben un túnel no tempo polo que chegan as cancións das mulleres que antes que elas hai xa moitos anos facían festas só coas súas voces e cunha pandeireta. As unhas e as outras tocoulles vivir en mundos diferentes, pero os sentimentos son os mesmos. E as pandereteiras de Ultrella escolleron expresalos a través da música do mesmo xeito que o facían as súas aboas e bisaboas. Así que elas son as herdeiras desa enerxía feminina que lles sae de moi adentro. A vida das cantareiras de antes, a vosa que perdemos esa espontaneidade de xuntarnos e facer unha festa en calquera esquina. Ora, como todas traballamos dentro e fora da casa, pois temos o tempo moitísimo máis reducido. Entón, marchamos correndo do ensaio porque temos que... un ten que meter o neno na cama, outro ten que o día seguinte levantarse tempranísimo. Entón, esa espontaneidade de coller e despois dunha xornada de traballo ou despois dun ensaio e dicir, vamos botar aquí unhas pezas, eso... Eso acabouse. Eso, de momento acabouse. Ou está en stand-by ou de momento. Elas son máis naturais, máis espontáneas, elas según lle sai. Ao mellor empeza a cantar unha e a que ten o lao non lle acorda a copla, entón empeza na metade ou no ai lalá, por exemplo. E nos temos todo moito máis estudiado, todo máis organizado. Preocupámonos de afinar, acabar xuntas. De hoxe en día o que fan é prepararse para ir a actuacións, para salir a un escenario. Os nervios que agora vas a unha actuación e vas... Bueno, depende da actuación, claro, pero... vas nerviosa, elas tocaban para divertirse, para pasalo ben. Eso agora é moito máis frío, eso todo perdeu. Se ti estás en riba dun escenario e a xente está ali sentada mirando como tocas, aplauden, tal. É máis gratificante ver que a xente baila, ca música que ti tocas. Cambiaron moitas cousas. Cambiaron, por un lado, pois o propio contexto, non? No que se cantaba. Antes cantábase nos cubertos, sí, nas cortes onde se facían os seráns, sí, e agora o que dicías ti un pouco xa subiste esa música aos escenarios, non? Sí. Nós estamos trasladando algo que fai anos era natural e salía así porque se facía así, era a súa forma de vivir, e agora pois representamos un pouquiño. Non me quero imaginar se agora as cantareiras tiverades que limpar unha corte e traer a área do monte Coa e mascarilla. quitar o moline Como cheira isto? e limpiar as arañeiras. Home, Sí. E despois convidar aos mozos a bailar. Sí. E despois eles marchan e vos a limpiar outra vez. Sí, bueno, eso non estaba ben, home, avanzar ben. Avanzar Claro. sempre ben. O que pasa é que se perden certas cousas. En todas as fases da vida gañas cousas e perdes cousas. Efectivamente, unhas cousas perdense e outras gáñanse. Perdemos, por exemplo, a música daqueles seráns que se facían nas cortes ou a das fiadas nos cubertos, pero gañáronse outros espacios, como os escenarios dos teatros, escenarios nos que a pandeireta agora xa se codea presumida con todo tipo de instrumentos.
De feito, a música destas pandereteiras que hoxe vos presentamos forma parte do Obradoiro de Cultura Tradicional Ultreia, no que tamén hai outros músicos e bailadores. Todos comparten as mesmas ideas, recuperar música, instrumentos, traxes e danzas tradicionais galegas para despois arranxalas o mínimo posible e ofrecerllas ao público. Para iso percorren kilómetros buscando o saber dos maiores. Levan 17 anos recollendo ese saber. En ese tempo fixeron 3 discos. No último que presentaron neste teatro, incluíron pezas de zonas de Portugal, de Zamora, do Bierzo e Asturias, lugares que comparten cultura con Galicia. Deste xeito, o disco é como unha viaxe musical que percorre as 3 rutas do Camiño de Santiago. En fin, que xa vedes que traballan moitísimo, pero como lles encanta o que fan, tamén se nota que o pasan moi ben. Aí están as pandereteiras pintándose. O dicites, vesme pinta de pandereteira? Despois dunhas risas, de afinar, de preparar os traxes, de poñerse guapísimos e de controlar os nervios, saen ao escenario e fan cousas tan bonitas como esta. As agrupacións de pandereteiras ou de mulleres cantando, como queiras, que estén asociadas cos traballos femeninos, pois deben ser moi antigas. É como moi pronto, eu poñerías na época en que xurde a agricultura. E ademais por outra razón. Bueno, iso é máis ou menos no Neolítico, é dicir, pois hai, non sei, depende dos sitios, pero 2000, 3000, 4000 anos, depende da zona. Por outra razón que che decía, porque os instrumentos que usan as pandereteiras, que son pandeiros redondos, están asociados tamén coa agricultura, co traballo do cereal seguro, porque o instrumento, digamos, orixinal que usaran ou que usaban era un cribo, un vanelo, ou sea, unha cousa redonda cunha pel, simplemente, que é un instrumento que se usa en moitos sitios, en África do Norte, por exemplo, en toda Eurasia se usa, que é o que aquí en Galicia chamaron o pandeiro redondo, que xa se extinguiu, que non só quedan xente que o lembra, por exemplo, na Limia o lembran, en Mondoñedo tamén. Eses instrumentos, despois de que se traballaba con eles, usábanse para cantar. Despois as mulleres tocaron a iconografías aquí en Galicia, nas que se ve que as mulleres tocaron o pandeiro cadrado, que é un instrumento moi antigo, pero ese instrumento trouxeron os árabes, o sea que foi a partir do século VIII cando veu o pandeiro cadrado. E despois outro instrumento que tocaron foron as ferreñas, que aparecen en moitísimas coplas. E no 19 de Castro San Pedro, que é un instrumento que está desaparecendo, e as ferreñas porque o desplaza a pandeireta. Porque decía el que as ferreñas e máis o pandeiro tiñan as mesmas cualidades que unha pandeireta. Aquelas xuntanzas de mulleres para facer os labores desapareceron ao longo do século XX, como foron a menos os traballos do campo, sobre todo despois da guerra. Hoxe, para que estas neniñas aprendan a levar o ritmo petando nun sacho cunha pedra, teñen que ir a unha clase, a ver senón onde ían ver elas un sacho. A este paso, nuns anos nas cidades non ven nin pedras. Mirando como se esforzan, parece aínda máis difícil isto do sacho que o de tocar a pandeireta. Menos mal que teñen como maestra a Rosa, unha das pandereteiras de Ultreia, que ademais é boa coñecedora do sacho nos seus diferentes aspectos, porque na casa de Rosa, a pesar de estar en Santiago, sí que hai sachos e pedras que hai que apartar do rejo.
Por sorte, aí está Xana, a segunda das 3 fillas de Rosa, desexando botar unha man. E pouco a pouco van facendo horta, e vai medrando. Acelgas, repolo, berzas, tomates... Nada mellor que tocar a terra, ulila, mancharse con ela para que un neno medre. E Rosa sábeo, e gustaríalle que as nenas se criasen na aldea, pero tamén sabe que se marcha, perdería pouco a pouco o contacto cos seus compañeiros de Ultrella, e con todo o mundo musical sen o que xa non sabe vivir. Porque tanto ela como a Monse e María levan xa moitos anos tocando. Empezaron xuntas nos anos nos que a pandeireta comezaba a sair do esquecemento, así que a elas tocoulles ir abrindo rego tamén na música. Pero se algo agradece Rosa é que a axuda nunca lle faltou, nin para aprender a tocar, nin para aprender as cousas importantes da vida, como poñer un repolo. Eu teño que decir, se non van me matar, eu sacho algo, pero a maior parte faino miña madriña. Que conste. Que conste, eu axúdolle, bueno, vou facendo por ali algunha cousiña, pero a experta é ela, é a que sabe. Pero a mí sempre me berra, que me torces o rego. Non sabes facer o rego dereito, Rosa. Que me torces o rego, non me toques aí. Rosa é como antítesis un pouco da imaxe que temos de muller da hora, efectivamente. Digo non porque saches, que eso... No. Faino moita xente, non? Xa mo di a miña filla tamén, Que che di? que eu non traballo. A túa filla dixe que non traballas. Sí, mamá, é que ti non traballas. A maioría das mamás das súas amigas teñen un traballo nunha oficina ou no que sea, e eu estou na casa. E ese traballo non se valora. Rosa tamén traballaba fora, pero elixiu ser ama de casa porque lle gusta e porque así ten máis tempo para o folclore e sobre todo para as súas 3 princesas, as súas fillas, Lúa, Xana e Leila. Cando as meten na cama a noite caide xeonllos de puro esgotamento, porque ademais das nenas e da casa, eso de que non traballa fora é un dicir. Non será nunha oficina, pero entre as actuacións con Ultrella e con outros 2 grupos, os concertos didácticos co seu home Pablo Carpintero e as clases, os días tenos sempre completiños. E o mellor é que esta muller nunca perde o sorriso. Como conseguirá? Ca axuda de miña madriña, dos meus sogros, de Loli, unha amiga, de Dolores, outra amiga, pois compaxino a ama de casa con vir aquí. Salvo os martes, que teño que vir con ela, porque despois Pablo ten que ir, bueno, meu home ten que ir ca outra nena a clase de violín, e non podo deixala con ninguén a estas horas, entonces veño coas 2. Ela encantada. Bueno, ela disfruta, gustalle moito, leva no sangue. Ademais de ter que levar a pequena Leila, que por certo está encantadísima, tamén Lúa, a maior, vai ás clases que dá mamá. En cambio, a filla do medio, Xana, a que antes víamos xogando na horta, díxolles que este ano non quería ir. E se algo ten claro Rosa é que os pequenos tenlles que gustar o que fan, teñen o que disfrutar. Isto notase ben nas súas alumnas. A Turuxa. Ana, a Turuxa. A Turuxa. Gústalles, elas teñen unha festa porque se reúnen moitas veces para facer festa, sacan a pandeireta sin que ninguén lles diga tocade ou tal. Estou moi contenta con elas. Procuro para afinar, aproveito que teño a Gustavo para que sepan o que é afinación, pois el vai lle dando unhas notas e elas, pois unha por unha, procuro que vayan repetindo, porque elas confunden moito. Por exemplo, cando lles digo non cantedes tan alto, baixa o tono, o que fan, pois se ti ora estás falando alto, falan baixinho, pero no mismo tono. Pero bueno, tampouco hai presa, xa afinarán. Eu cando empecé a tocar en Cantigas e Agarimos, que empecé, non me deixaban cantar. Que mal cantas! Fatal, fatal. Na casa igual, tú non cantes, que cantas fatal. Pero bueno, é tesón. Se che gusta, eu poñía Mecano. Aprendín con Mecano, e repetía hasta que me salía a canción como a cantaba sin desafinar. E conseguino. Eso é tesón, simplemente. Verdad, ti tamén vas bailar. Esta, bueno, outra máis.
Eu quería que me cantarades cada unha de vós un anaquiño de alguna peza de herdanza. Eu vouche cantar unha copla que lle canta a miña abuela as nenas. Vale. Toca yo pito farruco, repenica yo pandeiro que van sair a bailar as nenas de carpinteiro. Ai, a la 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 la, ai, a la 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 la, ai, a la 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 la, ai, a la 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 la. Vouche cantar unha copliña logo. Mandasme tu cala jota, eu a jota nuna selle, para quen entrou no baile, eu a jota tu carelle, eu a jota tu carelle, ai le le lo ai a la la. Unha que quitou sempre. Debajo de tu ventana tiene la perdiz el niño. Yo como soy cazador a tu ventana me arrimo. Ay, elele, ay, elele, ay, elele, ay, elelala. Monse, a túa peza de herdanza. A primeira que aprendín. A primeira que aprendeches. Erjo sombreiro pa arriba, que che quero ver los ollos. Aunque che son moreniña, ainda non me gustan todos, agora deixa estar. Amor aquí, aquí, agora deixa estar. Amor o pé de min, agora deixa estar. Amor a la, agora deixa estar. Amor que volverá. A primeira peza que me enseñaron elas en Ultreia. E o muiño deste vello, e o muiño deste vello, eu venlle sei o tempero, cando está alto baixalo, cando está baixo ergelo, cando está baixo ergelo, ai a la la, ai a la la. E as mulleres de antes cantaban tan ben como vos, pero? Sí. Sí? O que pasa que, digamos que nós agora pois, intentamos que vaya todo máis afinado, elas pois, era espontáneo, na festa ou facendo calquer labor, puñes a cantar, nós levámoslo un pouquiño, intentamos, aparte de facer eso, pois, leválo afinado, todo no mesmo tono, pero bueno, E elas cando vos ven que vos din? Ai, que ben cantades, eu non canto, Sí. me dá vergonza. é verdade, ela nunca sabe elas cantar. din, sí. Ai, non, muller, que ti falo ben, non. Sí. Iso Facémolo ben recórdame. porque aprendemos de vostedes, si non? E o xeito de cantar variou un algo? O meu creo que tes que cantar pois acorde ca voz que Ca túa tes, voz, claro. na idade que tes, porque claro, Claro, ten que ver ca idade. Claro. as persoas que nós lle recollemos, pois as son maiores, que son as que nos transmiten esas pezas, e claro, teñen unha voz normalmente aguda, as mulleres, pero elas cando tiñan 30 anos, pois iban cantar ca voz que tiñan naquel momento. Claro. Entón, nós procuramos cantar ca voz que nós Ca nosa temos voz, sin imitalas a elas. Sí. Simplemente, pois, Eu creo que, bueno, estes grupos que cantan así moi agudo intentan imitar o que é a voz da persoa maior e Sí. xa terás esa voz, para que a queres imitar? Hai grupos que se foron variando. Nun principio empezaron cantando a lo mellor cun tono máis agudo, máis nasal, e agora xa volveron a cantar, bueno, pois como máis normal. E iso por qué? Hai modas dentro da... Sí? Non sei, nos Porque ademais creo que foi parece. salir como un grupo, quero decir, bueno, a mí personalmente non me gustan, pero eu son sincera. Oiga, non temos os gustos, e non lle gusta que canten polo nariz. No, é que non me parece natural, non me parece unha cousa que... Aparte me parece que ten que ser complicadísimo. Complicadísimo, debes acabar agotada e despois de cantar dúas pezas xa non cantas máis, eu polo menos. É que eu son máis de pulmón libre, cañón. a escapela. cañón, tamén canto unha, despois a mellor non canto máis. Pois de tanta paixón, tanta forza, tanta enerxía. Que canto a primeira. E como cantas? Pois nin de estómago, nin de plexo solar, nin de diafragma, nin nada. Cantas cagorse, como, claro, que Eu canto a pulmón. a pulmón. Cando dá, cando non dá. E cando non dá, non se canta. Te arrimas a compañeira que cante mellor, e ti E faz faces playback, aire. faz playback. Pues mira, cando vos xuntades todas, como é ese momento de decirme, tía, ti normalmente sentaste no medio. Tendes unha posición, como é? Sempre. A ver, explicádenos eses intríngulos, porque os que non entendemos non é aleatorio. Ti sentaste aquí ou ali? No, para nada. Non. Eso hai Como é? desde hai moitos anos, cada unha ten o seu sitio. E entón é que non cantas igual. Claro. Ai, non. No, porque ti estás acostumada ás voces que tes ao lado.
Entón, como te cambien de sitio xa, nótase. Cambian non as podo creer, referencias. Sí, igual que cando falta alguén, o grupo xa non sona. Xa non é que sone distinto, é que xa non sona tan ben, sabes? Porque falta unha persona e entón a quen lle toca de lado está totalmente descompensada. Sí. Que outras cosas cambiaron con respecto ás pandereteiras de antes? O entorno, a vida que elas tiñan, por exemplo, falábamos antes, que elas estaban máis ligadas á terra, ao traballo na terra, ao traballo no campo, a sachar as leiras, a familia. Os vosos mundos son completamente distintos aos delas. Ti traballas tamén nun lugar relacionado coa música, pero que non ten nada que ver. Nada que ver. Traballo no Capitol e por ali pues, pasan grupos pois, heavy metal, hip hop, música de todo tipo. María traballa nesta sala de concertos de Santiago desde hai 9 anos. En ese tempo veu pasar pola Capitola músicos de todo tipo, desde os que só se acompañan dunha guitarra para facer temas suaves ata os que deixan a alma petando na batería. De todos aprende e gústalle o que fai. Despois de tantos anos, a Sala Capitol case é como unha segunda casa para ela. Sí, empecé desde o principio e vine a crecer. Esta é a miña segunda casa, verdad? Bueno, e agora non tanto, porque non abrir como discoteca non... xa non pasas tanto tempo, pero cando sí estábamos como discoteca, a veces coincidíame concerto e despois sesión de discoteca. Prácticamente non vía luz do sol, porque coincidía en inverno. Hola. Primeira entrada. Que xa máis o traballo en sí é polo tempo que levo. E entón xa me une algo moi sentimental á sala. A veces de broma digo, bueno, como non tarde moito en empezar, vou subir eu e poñome a cantar eu e xa está, xa fago o concierto, non? Ti imaginaste unha muller de antes que lle dixera ao marido aí ás 10 da noite, marcho para traballar? Marcho para traballar, pois, non, pero bueno, levo moitos anos. Pero que cambiaron as cousas, non, María? Que cambiaron as cousas. E iso foi bo ou malo? Foi bo. En todos os sentidos. Bueno, sí, sí. As mulleres de antes, a ver. E non tan de antes. Sí, cando falamos de antes, falamos de uns anos, sí parece que tal, pero non. Falamos da non, xeración anterior, prácticamente. Claro, sí, e eu penso que sí, e a muller ten máis liberdade se pode traballar no que queira. Fátima é a máis nova das pandereteiras de Ultrea e tamén ten que rabuñarlle horas ao día para dedicarllas á música porque está ocupadísima. Non hai máis que dicirvos que está organizando a súa boda e montando casa. Menos mal que é toda unha experta en materiais de montaxe e bricolaxe caseiro. Por algo traballa na sección de ferretería. Hola, mira, é unha sección a que todo o mundo acaba vindo, porque se tes que colgar unha cortina necesitas tornillos, se tes que montar un armario necesitas as guías para as portas. É unha sección na que prácticamente todo o mundo, todos os clientes da tenda teñen que pasar por aquí en algún momento para coller algo. E dos clientes tamén se aprende moito, porque hai xente que sabe realmente unha cantidad de cousas tremendas.
Pero por moito que Fátima saiba de tornillos, tiradores e alcayatas, neste outro asunto máis delicado precisa axuda. Claro que ela é unha clienta VIP, porque neste caso a vendedora e a persoa que lle está axudando a elixir e a arranxar o seu traxe de noiva é a súa nai. Eu estou moi tranquila, levo con moitísima calma. De feito, hai xente que me di, non pareces unha novia porque estás moi tranquila. Eu, bueno, pues non serei unha novia de verdad, pero eu levo moi ben, estou moi tranquila e non sei. É moi guapa. Non sei o día anterior como vou estar, pero de momento estou tranquilísima. E a miña nai, bueno, aparte servime de moitísima axuda, porque, claro, ela dicíame, mellor que leves este porque se che adapta mellor, tal, desde o punto de vista de vendedora e desde o punto de vista de nai. Así gustache, non? Sí. Cando ves a túa filla é distinto. É distinto. A pesar de que estás acostumbrada, porque estás todos os días vendo novias, parece que non se vai a emocionar tanto, pero sí. Bueno, está guapa, verdad? Preciosa. Bueno. Fátima vaise nos casar. Sí. Vaise nos casar ahora pronto. Sí. E non sei si, como ves ti, que cambiou na relación entre os homens e as mulleres? Que tamén que perdemos polo camiño ou que ganamos? Non sei. Home, eu creo que na relación entre os homens e as mulleres perder moito non perdimos. Eu creo que avanzamos. Bueno, eu compárome claro, co resto, por exemplo, dos matrimonios, non? Pois hai moita menos, non sei se complicidade, pero casi non se ven. Porque, eu que sei, eu tiña compañeiras cando traballaba que o marido estaba no turno da tarde e ela no de mañán. E eu, cando vos vedes? Non comen xuntos, non sei. Vivimos moi a presa todo. Eu creo que eso... Sí, antes era todo máis familiar, eu creo. Ahora, hola, que tal? Adiós! Sí, chegas a casa, hola, vamos a traballar. Non sei. Pois por unha parte, a min a vida de antes, eu creo que había máis calidade de vida, porque non estaban estresados como estamos agora, seguido co coche para aquí, para lá, que non che chego a tempo, e o tempo é o mismo que o antes. Aí non sei se nos decidirían as horas do día, Antes estaban con máis calma, vale, que tamén normalmente traballaban no campo, entonces, bueno, tiñan unha libertad para eles decidir a que hora iban e tal, pero, bueno, cambiou moito. Pero tamén era un pouco esclavo, porque estaban suxeitos aos animais, non? Sí. A tal hora hai que munguir, non podemos ir. Eu acordo cando fixen a comunión, meus abuelos marcharon porque tiñan que munguir as vacas. Tiñan que ir, porque non podían deixar. Sí. Pero bueno, sí, hoxe en día está máis mecanizado. Vivían relaxados. Arriba con ela, con esta foliadiña. Esta noite virá ela, se non me quedo dormida. Ai, a la la la, ai, a la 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 la, ai, a la la la, ai, a la la la, ai, a la, ai, a la, ai, a la la la. Eu que canto, Martín, a que sí? Vas a seguir cantando, como mami? Ou vas tocar o bombo? O tambor? Non, é que el quere tocar a batería, non? El quere ir a clases de batería.
Pois seguro que nas clases de batería Martín non sudaría tanto como sudan os alumnos da súa mamá. Vai a ritmo! Monse leva dando clase desde que era unha nena. Tivo alumnos en Cantigas e Agarimos, en Utrella, en diferentes asociacións de Noia, Ordil, de Brandomil, e só aquí en Cacheiras leva 17 anos dando clase de baile pandeireta a grandes e pequenos. Monse pasa aquí boa parte da semana, sempre pendente de todo, corrixindo os brazos aos bailadores, vixiando os pés, os xiros, poñendo as pandereteiras a abrir ben a boca ante o espello, porque, como ela di, a voz non sae das orellas. En fin, que os fai traballar duro de verdade, e eles encantados. Por iso está orgullosísima dos seus alumnos. Sempre tivo claro que isto é o que quería facer. Empecé a dar clase con 16 anos, Antes empecé dando clases na escola, no cole que eu iba. Ao sair do cole con 14 anos, ao ano seguinte chamaronme, porque eu xa na escola xa era quen organizaba os festivales, xa, a mí xa me gustaba, sabes, dábame moita vergonza, pero sempre viñan os profes a ver que salga esa que baila e que salga a la pizarra, decían, non me chamaban polo nome, chamabanme que saia esa que vai vivir da pandereta, decían. Tacatín tan, tacatín tan. O que te enseñaron a ti, ou que, porque ainda que foras a unhas clases ou vayas a recoller, eso é algo que te enseñaron a ti, entón ti tamén o tratas de transmitir aos demais. E iso claro que gratifica moito, e sobre todo cando ves que lle gusta. É dicir, cando ves que lle gusta e que o pasan ben, pois claro que é moi gratificante. Eu sou a velha do grupo todas, por iso eu teño que poñer un pouco de orden, porque senón este é un desmadre. Pero mira unha cousa, eu vim tocar a pandereta porque eu, de nena, cando me mandaba a casacas, porque a escola tuve pouca, pois eu levaba para tocar na pandereta unha lata de sardiñas, porque non había pandereta, e eu tocaba na pandereta xa. E bueno, eu cando cheguei aquí, verdad, non sei, eu tocaba, pero non sabía que, como se apuntaron todas estas, dixen eu, pois eu tamén vou aprender agora o que non dei aprender de moza, vou aprender agora de velha. E por iso, síntome a gustísimo. Ponme eléctrica. Carmiña, ahora tú. Pois somos un grupo extraordinario e temos entre nós, pois, a mí pareceme unha amistad moi bonita. Me parecía imposible ao principio, pero que estamos todas de acuerdo. Aprender, pámpara. É moi raro que eu perda unha clase, creo que non perdí ninguna. Creo, porque me encanta. Eu con tantas mulleres, pois si tamén. Ela me dicía sempre, tía Cañón, que nos decía, a Cañón, hai que cantar a Cañón e tal. É moi ben, ela é encantadora, enséñanos moi ben. E pasámoslo, non necesitamos psicólogo. O psicólogo témolo nesta clase. Aprendín en tantas cousas delas, se elas superan o que aprendí, xa vería. Eu tamén dou clase de pandereta a persoas maiores que pertencen ao cuarto ciclo da Universidade de Santiago de Compostela. É curioso, o proceso de transmisión dou a banda para atrás. Sí, veño con máis ganas que a min, incluso, de verdad. Teño que mandalos parar algunha vez. É increíble, son personas que algún incluso de 80 anos. É xente todos maiores de 80? Sí, todos maiores de 55. Todos. Mire, para ti, que me estaba preguntando antes, un pouco que significa a música na túa vida despois de traballar na empresa todo o día. Pois a verdade é que te desestresas, liberaste, pasas un bo rato porque é unha cousa que che gusta, e que levo desde pequeniña, tocando non, porque empecé con 14 anos, pero desde os 7 anos bailando. Entón, como é algo que xa levas desde pequeniña facendo, é unha cousa que che gusta, que o pasas ben, entón é un rato agradable que pasas e por iso non o queres deixar. Raquel non deixa nin a pandeireta nin a súa aldea a pesar de vivir en Santiago, nin os amigos. Amigos como Gabi, que foi o seu primeiro profe de pandeireta, co que aprendeu a tocar e que agora é admirador de Ultrella. Con el fixo a súa primeira actuación nesta Carballeira do Souto no campo da festa de San Fins, naqueles anos nos que ela era unha nena moi tímida que acochaba dentro toda unha artista da pandeireta. Conta que sempre lle contabas a Mari e a todos. As rapazas de San... Como dicías? Que non sabían rir. As rapazas de San Fins non saben rir, non saben falar. Non saben, non. Pero Gabi arrepinteuse de dicir eso.
Porque despois, dunha vez que collemos confianza e nos desatamos un pouco, pois xa non é a cousa así tan seria. E despois que non soupen hasta máis tarde é que cantaras tan ben que tú eras aquel chorro de voz. Porque non, isto hai que facelo máis ensayando unha peza para un festival. Quedábase a voz un pouco baixa e ela colleu un chorro de voz genial, sí, moi ben. Encanta o tren e é unha línea que me gusta moito. Esa línea que colleron parece a máis acertera e quizáis a máis científica falando no folclore, non? E unha línea moi tradicional e se está demostrando que o tradicional, aparte de ser importante, culturalmente tamén fai espectáculo. Que vos sigue aportando a música tradicional? Por que seguides tocando a pandereta? Por que seguides en Ultraia? No teu caso desde hai un montón de anos, desde o principio, non sei no caso de María tamén. Un pouco que vos sigue aportando? E cando estás en riba dun escenario ben encántame. Entón, podes estar cansadísima que chegas ao ensaio e é como unha terapia. Sí. Ás veces ves cansado do traballo e digo, bueno, hoxe, a verdad, non me me apetece moito non? E vas ir a así. ensayar ou tal. E dunha vez que estás ali, é verdad, que parece que cargas pilas e xa estás outra vez... Mira, por exemplo, teño un día moi estresado, non? Porque tamén me estreso onde que se ama de casa, Pois vou ao ensayo e así que toquei un par de pezas xa, marchou todo. É que é como ni contigo ni sin ti. Porque son moitos anos, chega un punto que dis, bueno, ahora estou cansada, vou non deixar, porque empezas con outras cousas, e ao final non acabas deixando. Porque o botas de menos. É que son moitos anos. Está metido tan dentro que é imposible arrancalo. Non hai forma de sacalo. Lévano moi dentro porque, como vos dicíamos ao principio, vende moi bello. As pandereteiras de Ultreia, con cada disco e con cada concerto, están cumprindo o papel que lles tocou na historia da música tradicional galega, servindo de ponte entre as voces que soaban nos seráns de hai 100 anos e as voces dos seráns que están por vir. Xa non traballan na leira, pero ao chegar a casa aínda lle cantan os nenos. Que se reían, ella lo amaba, pero era tunante que la engañaba. Un día en el paseo ella le dice, dime lo que te pasa, que estás muy triste. Yo quiero Lo que me pasa, Elena, ya te lo dije. Yo quiero a otra, ven. Que mis ojos han visto una más hermosa. Eran dos jovencitos que se querían, había 5 años que se reían. Ella lo amaba, pero él era un tunante que la engañaba. Un día en el paseo ella le dice, dime lo que te pasa, que estás muy triste. Lo que me pasa, Elena, ya te lo dije. Yo quiero a otra, que mis ojos
ojos han visto una más hermosa. Y en la tumba de Elena, ramos y flores, y un letrero que dice, muerta de amores, muerta de amores, muerta de amores. Y en la tumba de Elena, ramos y flores.